Un forte operativo policial no que participaron uns 160 axentes pertencentes a distintas unidades da Garda Civil permitiu a detención dun total de 19 persoas. A todos eles acúsaselles de cometer alo menos 120 roubos con forza en diversos puntos da provincia da Coruña e Lugo. As investigacións iniciounas o equipo da Policía Xudicial de Noia o pasado mes de xaneiro, despois de ter coñecemento de numerosos roubos na zona. Logo, este grupo delictivo estendeuse tamén por toda a provincia da Coruña, ata a área de Santiago e Melide, e que posteriormente trasladou a súa actividade tamén á provincia de Lugo, nas comarcas da Terra Cha e a Ulloa. Segundo informaron fontes policiais, dos roubos con forza pasaron aos roubos con violencia, chegando mesmo a realizalos a plena luz do día, cos propietarios das vivendas e establecementos comerciais no seu interior. A Garda Civil puido recuperar tamén, despois dos diversos rexistros realizados, numerosos dos obxectos roubados, entre os que se atopaban pequenos electrodomésticos, móviles e xoias. A investigación continúa aberta e non se descartan novas detencións.